O Goberno local de Ribeira traballa na dotación de equipamento nunha vivenda en carreira para a emerxencia social. No pleno acordouse a compra de 4 vivendas, unha iniciativa que dependerá do orzamento final. O Concello de Ribeira continúa traballando en dar resposta ás necesidades máis demandadas polos veciños. Así desta vez, logo de que a moción promovida polo BNG fose aprobada no pleno, a Administración local comprométese dentro das posibilidades a facerse con 4 inmobles que poderán utilizar para atender situacións temporais con extrema necesidade. A día de hoxe, o alcalde de Ribeira anunciou que grazas aos fondos EDUSI unha vivenda será rehabilitada. A verdade que levamos moito tempo traballando e poñendo a disposición de colectivos necesitados vivendas. Recordemos como as asociacións Amigos e Ámbar teñen unha vivenda da que poden disfrutar para tentar mellorar o que é a súa vida independiente, e cos fondos EDUSI en estes momentos estamos xa traballando en dotar o que é unha nova vivenda que poda ser de acollida temporal para tamén colectivos necesitados, en este caso en carreira. O pleno aprobaba o que puderan ser máis viviendas e, lóxicamente, iso vai a depender moito do que é a posibilidade do Concello. Non recordar que non temos presupuestos a día de hoxe, pero si é verdade tamén que estamos tentando a través do que son as viviendas abandonadas que hai en Ribeira e que non acabaron o que é as potencialidades da súa licencia, pois intentar facernos con outros lugares, non? Así mesmo, Ruiz Rivas sinalou que desde o Concello dan solución a calquera situación de extrema necesidade temporal. A través das nosas posibilidades do que é a ordenanza de exclusión social, en estes momentos e durante os anos que levo de alcalde, ningunha, digamos, persoa quedou por unha problema temporal sin a posibilidade de vivenda. Iso pode darse a través das axudas directas ou indirectas e volvo a repetir, non, hasta ahora sempre estuvemos cubrindo o que son as necesidades pois da xente de Ribeira en unha posible pois necesidade temporal. Manuel Ruiz tamén terá en conta a posibilidade de crear en Ribeira unha empresa pública de vivenda da man do novo polígono industrial. Eu creo que en estes momentos que vamos a gestionar o que é un polígono industrial, que hai a posibilidade que as axudas do Instituto Galego de Vivenda de conseguir rehabilitación de vivendas, pois creo que pode ser importante, así lle vou a transmitir aos grupos e intentaremos pois ver a potencialidade desa empresa de vivenda local que pudera servir pois de posible acicate á hora de poñer vivendas en alquiler pa xoven ou mesmo vivenda social patrocinada polo Concello a través desas vivendas que non acabaron pois de finalizarse co que foi a última crisis do ladrillo, non? A día de hoxe, o Concello de Ribeira realiza xestións para facerse con inmobles incauados e incluso solicitando orzamentos.